As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a unha nova edición das Conversas da Lobeira e hoxe estamos con esta excelentísima xornalista de Verín, que aparte é a parte visible do proxecto de divulgación lingüística Digo Choeu. Ves que non dixen a do Digo Choeu. No. Está máis currado, está máis currado. Antes de nada, parabéns polo recente premio acadado polo proxecto, que non facedes máis que, digo, non facedes máis que colleitar mencións, premios, noraboas, parabenizacións. Jo, ten que molar moito iso. Pois sí, porque eu sempre estou dicindo que é todo moi surrealista, que xa chega un punto no que dices, bueno, que máis vai pasar, sabes? Porque todo está salindo tan ben, é todo que, bueno, estamos super contentos, como vamos a estar. Que ben. Antes de nada, quero, primeiro, darlle as grazas a María Levo por facer un chir a semana pasada na conversa con Miguel Fieiro de 100 bits, que me tivo que explicar despois Miguel Fieiro o que eran 100 bits aquí en Twitch. Eu nin idea tiña. Eso, eu tampouco sei. Vale, ben, pois creo que un pago dun dólar, unha cousa así. Ah, vale. É que nós non podemos monetizar, sabes? Claro. E despois, grazas a Joaquins e a RB Marzoa polo seguimento. Animo vos os que non seguides a Lobeira Today, que lle deades a seguir aí o botón e todo isto. Bueno, dito isto, non cho dixen benvida a Lobeira Today. Grazas. E agora sí, imos con esas tres fabulosas preguntas, xa que anda por aquí a profa, ademais, Pilar Ponte. Imos facer sempre a mención, porque dende que mo dixo ela na conversa que tiven con ela, fago sempre a mención na terceira pregunta. Xa verás. Vale, primero, que eu non sei que preguntas son, estou un pouco nerviosa. Esther Estevez, non son difíciles. Vale. Esther Estevez, saben xos chícharos? Saben? O sea, que teño que responder. Saben xos chícharos? Gustan xo ou non che gustan? Sí, gustan. Vale. E eres da élite... Mira que pregunta tan difícil. E eres da élite que os come incluso cruz ou non chegas a tanto? No, cruz nunca, Pero ti sabes que hai xente que sí, que os papa cruz, directos da vaina. Non tiña nin idea, pero... A ver, non o provei, non vou dicir que sexa algo raro, pero así de pronto parece... A mí non me gustan, A mí gustanme cruz. Sí, a mí tamén. Pero sempre me fai gracia esta xente que lle gusta a ensalada rusa, e ves como van apartando os cachiños, os chícharos, e van facendo un montoncinho de chícharos aí. Moi mal, eso moi mal. Hai que darlles de comer aparte esa xente. Agora, outro melón que imos abrir. Sendo de Verín, praia ou montaña? Home, a ver, praia en Verín non hai, así que teria que ser por descarte... Montaña, sí. Pero que o que me gusta en xeral, pois... Son moi indecisa, eu. É que as dúas cousas teñen... Uai, que vaya pregunta. Vaya pregunta, Me cago no demo. Praia, bueno, eu que sei. Non sei, as dúas, non podo dicir as dúas. Tamén, muller, ti podes dicir o que queiras. Ai, vale. Non hai nota final, responder. Escoita, non é unha evaluación, non che vou dicir, bueno, pois acache un 7, non. Vale, non me restes 0,5 entón. E agora, non che resto. E non restan os castelanismos, non resta ningunha falta de ortografía, nada. Vale, perfecto. E por último, e sempre coa corrección de Pilar Ponte a profa, aldea, vila ou cidade, porque eu sempre dicía aldea ou cidade, e ela díxome que non era solo aldeas o que había en Galiza, que había moitas vilas, non? Entón, aldea, vila ou cidade, de que eres máis? Vila, porque son dunha vila, porque ata que viñen para Santiago vivín nunha vila, e bueno, pois estamos aí no medio, nin aldea, nin cidade. Debo dicir, ainda que Santiago ten...
esa alma de vila eterna, verdade? Aínda que é unha cidade. Sí, sí. Semellan moitos aspectos unha vila, non si? Ten todos os servicios que ten que ter unha cidade, por iso é tan cómodo, pero podes ir camiñando a cualquier sitio, as distancias son cortas, chegas en hai moito nada, mercado, que... moito mercado de proximidade, moito mercado pequeniño, de moito, sí. Ois, dime unha cousa, que querías ser de nena? Cando nena, non máis adiante, senón cando nena, que querías ser? A ver, quixen ser moitas cousas, pero de nena, de recordo de ser eu pequena, quería ser. Profe, porque, o sea, quixen ser moitas cousas, igual noutras entrevistas digo outras cousas, pero bueno, vou dicir o máis destacable de cando era nena. Quería ser profe porque a miña mai é profe de infantil e encantábamo que facía a miña mai, entón quería ser profe de infantil tamén. Quería ser mamá tamén porque pensaba que era unha profesión, entón quería ser mamá, profe e mamá. Tamén quería ser peiteadora, que pelo cara non vale. Porque, bueno, pues porque me encantaba a min así facer trencitas e esas cousas. Anda. Que máis? De nena, en plan de ser pequeniña, eso. E logo, pois, no instituto, vi que me molaba moito o rollo de letras, por eso me metín, logo fun collendo camiño de letras e deixando as ciencias, que se me dan fatal. Hubo unha época que me fliparía ser psicóloga, e aínda sigo hoxe con eso na orella, pero claro, había que ir por ciencias, entón non me metín para psicología. Tamén me molaba un montón o rollo de artes escénicas e demais, porque eu toco a gaita, porque encantaba, bueno, facíamos musicais no instituto, e bueno, encantábame todo ese rollo. Creo que xa está, pero nunca xornalista. Non se te ocorreu nunca xornalista. Bueno, ao final diríamos, ao final, dinos aquí a profa, non acabaches de profa, pero ensinar sí que ensinas. Sí. Ao final sí que fuche tirando cara a unha desas profesións de nena, non? Que dixeche ti, profe, querías ser profe e sí, tal. Sí. E ao final, xornalista sí, pero con moita alma de profe, non? Porque... Sí, con moita alma de moitas cousas ao final, porque teño sorte que no que estou facendo agora, no proxecto do Digo Choeu, tócanse moitas ramas e non só é xornalismo, porque de feito, non trato con información eu todos os días, pero... Non, entretenimento, sí, un pouco... Sí, entretenimento, bueno, que sí, que teño a sorte de poder tocar moitos paus que me gustan, claro. Entón, chegaches todas esas profesións, non? E en que momento diste? Chegas a casa un día, pechas a porta, plum, portazo, e diste, mamá, quero fazer xornalismo. Que dirían teus pais, hostia... Pois, a ver... Bueno, no, na túa zona dirían, ordia. Ordia. Dios mío. Pois, a verdade é que tardei moito en decidirme. Xa che dixen que me molaban máis as linguas e por eso me fun apartando das ciencias. Entón, no bacharelato xa me fun polo bacharelato de letras. Pero, claro, eu xa logo xa había que decidir. Eu casi entrei en segundo de bacharelato... Sen telo claro. Sí que tiña esa opción de xornalismo porque sempre me gustou escribir e dixen, bueno, pois xornalismo vai me gustar porque como me gusta escribir vai me gustar. Pero non me decidía porque tampouco era algo que dixe, claro, nunca, agora os nenos teñen a sorte nos coles que cada vez se proba máis o tema audiovisual, que fan máis cousas audiovisuais, teñen radios nos colexios e todo iso. Sí, que mola a mí eso, Sí, sí. Pero é que eu nunca puiden vivir nada disso. Agora no meu instituto hai radio, pero cando eu estaba non. Entón eu só tiña referencia de que me gustaba escribir. E bueno, pois, chegado o momento, dixen, imos descartar. E dixen, bueno, eu creo que o que máis me vai gustar vai ser xornalismo, imos darlle unha oportunidade. E sempre digo que empecé a carreira un pouco indecisa e a medida que foron pasando os cursos, fume namorando do xornalismo porque fun probando todos os campos, bueno, teño moitos en probar aínda, pero que fun probando moitas cousas do xornalismo, sobre todo cando puiden facer prácticas, que é onde de verdade ves se te gusta algo, dixen, xa está, eu xa non quero estudiar máis, estaba en terceiro de carreira, dixen, xa non quero facer cuarto, quero seguir traballando, pero non, acabei a carreira, xa logo, pois xa fun buscando o camiño. Oye, en non che dá, agora visto dende aquí, non? A primeira dúbida que me xurde, a raíz do que dís, non?
Vale, escribir. Por escribir metíchete en xornalismo. ¿Por qué non unha filoloxía? Xa, pero porque eu o tema da filoloxía sí que o pensei, porque ademais, bueno, eu quero lle moitísimo a un montón de profesores meus, sobre todo do instituto, que son uns verdadeiros cracks, pero teño lle especial cariño a unha profe de galego. Entón eu decía, eu como a co da miña mai, pois eu quero ser mamá e profe, pois con ela igual, eu quero ser a Marita, quero ser profe de galego, tal. Que guai. Eu creo que me guiaba por a admiración que lle tiña a xente, non por realmente o que tal. Entón, que sí, que o obxectivo era ser profe, sí, víame dando clase, sí, pero logo explicaronme en que consistía unha filoloxía, dixen, pois igual non me atrae tanto, quero dicir, teño... Sí que habría cousas que me gustarían, pero sí. Pues igual prefiro tirar por outro lado, sabes? Ao mellor demasiado técnica, non? Demasiado sí. Tecnicismo. Sí. Non che dá vertixe todo acadado a tan pronta idade, é dicir, porque normalmente este bombo, non? Esta fama acadana algúns non, pois o contra o final da súa carreira. Vexamos a Galloso, sin ir máis lonxe, non? Entón digo eu, non che da vertixe moitas veces mirar cara atrás e dicir, ostris, o que acadamos? Sí, é moi forte. Eu realmente no día a día, porque claro, para min esta fama é o meu traballo, non é algo que eu construíra na miña casa e demais, entón eu sempre o vexo como o traballo que é. E claro, no meu día a día, pois eu vou a traballar, tal, todo normal. Pero cando realmente quedo reflexionando, eu que sei, pois, cando estou no sofá, cando estou na ducha, poño-me a pensar así na vida e digo, que forte. Que me quedará por ver? Que me quedará por ver? Porque claro... No, sí, realmente, imos facer dous... Bueno, xa fai dous anos que empecé na tele, vai facer dous anos o proxecto en xaneiro. E desde que empezaron a pasar cousas bonitas en relación ao digo chueu, eu sempre dicía, bueno, agora xa sí que está todo visto, eu que sei. A primeira vez que me chamaron para o luar, xa dixen, bueno, é que xa o fixen todo nesta vida, xa non tira máis que facer. Cando nos dan premios, bueno, é que xa está todo. E sempre veñen cousas a maiores, e sempre hai algo máis, e non acabo de creer todo o que pasa, pero, bueno, ao mesmo tempo intento ter os pés na terra, porque isto pois, sí, acabarás sí, en algún sí. Momento e non quero levar a hostia falando mal e rápido. No, home, está ben, eu penso que esas cosas está ben reflexionalas e pensar moito. É como pensar en que che toque a lotería, ¿no? Canto máis penses en que che toque a lotería, menos erros, eu coido que menos erros vas a cometer no futuro cando che toque realmente, se che toca. Xa. Bueno, e isto é un pouco o mesmo, ¿no? Canto máis reflexiones, eu coido que cantos máis contos da leiteira te metas na cabeza, sendo consciente de que son contos, de que son elucubracións, de que son pallas mentais falando mal, non? Ao final, máis asentada vas ter a cabeza pa cando algunha desas cousas pase. Porque está claro que, jová, con 24 anos e xa estar donde estás, non? Dicía miña aboa, non? Miña aboa Rosalía, paz estea, resulta que unha vez chamou a miña tía o meu teléfono móvil, cando eran este Sony Ericsson de tapiña, sabes? Sí. E claro, quedouse, cando lle din o móvil, toma, que Teresa, abuela? E claro, a miña avoa quedou mirando para o teléfono como a quen, por donde falo, non? E dicía eu, si miña avoa veu iso e non coñeceu a luz eléctrica cando naceu, non? Coñeceu na cando se foi a traballar a Coruña con 16 anos a servir nunha casa, pois que nos quedará a nos por ver, non? Eu sempre o dixen, que nos quedará sí, por ver, sí, non? Sí, e neste sí, caso, sí. Que che quedará a ti por ver na túa carreira? Que serás a próxima, por exemplo, o relevo xeneracional ou natural de Galloso, por exemplo? Eso dimo moita xente, pero de verdade... Oye, aí, que, no, para nada. Bueno, entendo que dado o éxito todo do Digo Chueu, que claro, por levar éxitos o Digo Chueu, pues eu son a cara visible e ao final pues, todo está relacionado. Entendo que me relacionen con alguén tan grande, tan crack, porque Galloso é un crack, non só como profesional, sino como persoa, porque mi madriña, o que sabe este home, bueno,
podo chegar a entender que se me compare con él, inda que estou moi longe de chegar a ser como él. Pero para nada, para nada. Eu creo que Galloso ten a súa etapa. Cando o Luar acabe, será con Galloso e picharás unha etapa e xa está. Eu non me vexo... Non vexo que iso vai a ser así. Eu son a do TikTok. Ois, a máis de todo isto, no? A máis de todo acadado con Digo Choeu, que dixenche xa antes de comezar que non íamos falar moito de Digo Choeu, senón de ti. Claro, pero íamos tentar coñecer a Esther, porque todo o mundo sí. Fala de Digo Choeu. E como se di, ainda me fixeron unha pregunta polo Instagram, que lancei as preguntas de Instagram tarde, pero lanceinas. E puxeron, como se di, lentexas ou lentellas? Dixen, vamos a ver, preguntas a ela, non? Eso busca en o dicionario, vao. Claro, isto era como cando lle preguntaba a miña mãe, vaca con B ou con V, vamos a ver. ¿No? Eu para que gastei 3.000 pesetas, daquela pesetas, mira para aí, ¿eh? Sí. Para que gastei 3.000 pesetas nun dicionario, busca un. Sí, sí, sí. Entón, aparte de todo isto, es gaiteira. Son. Jolín. Sí, pois desde eu apunteime na escola tradicional de gaita, bueno, non sei como se chama. Con que anos comezache? Con 8 anos apunteime. Wow. Bueno, 7 para 8, pero porque eu fago anos agora en novembro, entón sempre vou máis pequena co resto. Pero sí, con case 8 anos comecei. Que mira, a miña vida é unha caixa de sorpresas, porque meu irmão tamén é músico, toca o saxo. Meu irmão gustábanlle moito os instrumentos de pequeniño. Intentaba explicar aos meus pais que quería tocar, entón meteron no conservatorio e tal e cual. Eu, como a sempre, pois eu gústame todo, eu vai probar e xa está. Entón dixeron meus pais: "Vai, a ver que tal gaita." E eu, bueno, por vale, o sea, dame igual. E encantoume. O sea, unha sorpresa máis, sabes, que podía ser. Pois con 8 anos, con 8 anos tiñache que costar en chela, porque a min, eu sempre cheguei a este punto en que, sabes, as primeiras veces que tentas encher o fol da gaita, que ao final acabas intentando facer forza e vais echo aire polos lados, non eres capaz xa de contraer os labios. Teño que dicir que o primeiro ano, bueno, o primeiro ano, os primeiros meses, a forma na que nos ensinaban era cunha frauta, porque empezábamos pequeniños e tampouco era cuestión de darnos unha gaita e xa está. Entón, aprendíamos a... De que caera desde lado como paxariños ali despois de intentar inflar aquilo. ¿No? Sí, entón aprendíamos como era a colocación dos dedos e íbamos aprendendo, bueno, pues un pouco a tocar, cancións e demais, e logo... non sei se o fan así no resto de escolas de gaita, pero sí, creo recordar que era frauta, logo o punteiro coa tapa. Sí, o punteiro só, logo o punteiro con fol e logo xa o ronco e todo. Entón, que tes? A gaita que tes que leva? Ronco e ronquilla ou como é? Solo ronco. O sea, o ronco punteiro e nada máis. Sí, sí. Ah, vale. É que eu, a que tiñan, na banda que estaba eu fui un tamboril, non pasei de tamboril. Ay, sí. Porque aparte, porque na miña é que na miña casa non había cartos para mercar a gaita e a banda non tiña gaitas, entón claro, eu chorei e babei pola gaita, ainda lle choro e llevabo agora a miña muller, e non me deixa mercar a gaita. Demasiado soa demasiado forte, non? Como para aturarte na casa. Bueno, teño que dicir que a nós foi nos fácil, entre comillas, comprar a gaita, porque como eso, empezamos ca frauta, logo punteiro tal, íbamos comprando eu por partes. Entón, pasaron meses, vale. Sabes, primeiro tiñamos foi, por curiosidade, cal foi a primeira peza que aprendiche a tocar coa gaita? Non coa frauta, coa gaita. Lémbrala. Porque eu acórdome da primeira miña, vou che dicir a primeira miña que era a Muñeira de Areal. A Muñeira de Areal. Vale, eu creo que... Pois esa... Bueno, sí, pero de isto ao que salía cando intentaba tocar... Pois eu non sei, eu creo que as primeiras cancións igual eran destas de practicar ali e logo que non se chegaban a tocar de cabanda, sabes, cancións así, faciliñas. Pero sí que me acordo de que unha das primeiras que dixen, buah,
Isto sona como é un buscoito a banda. Era a muñeira de Lugo, a mítica. Piribí, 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 piribí. Oh, sí, entón, sí. Claro, eu cando me fun... bueno, estuáramos practicando en clase e tal, e logo eu levar a partitura para casa, e eu tocando dicía... Aí dixen, buah, que sona igual que a banda, sabes? E eu dicindo, buah, xa sei tocar a gaita. Mira unha cousa, porque antes saltei unha pregunta que che tiña que facer e non xa fixen. Bueno, non, fago xa despois. Estou te vendo, escoitando un pouco entrecortado, espera, a ver. Agora mellor? Máis ou menos. Bueno, que tache este moi conxelado, pero bueno, pasa nada. Eu escoito. Dime. Non sei, que nos digan por aquí polo chat si eles ven ben todo. Eu penso que sí. Digo, comentábame Rodrigo Vázquez. Ti, se non me escoitas, dimo, eh? Vale, vale, sí. O fallo de velo ter ti aí, eh? Porque aquí dime que vale. Por aquí vai ben. É que sonas un pouco... Sonasme un pouco robot, sabes, a voz que se entrecorta. Sí, pode ser, pero no, en directo coido que está saindo ben. Vale. Digo, comentábame Rodrigo Vázquez que lle daba cousa como xornalista, non? Adicarse aos contidos de entretemento, non? A presentar concursos ou o que fai agora, non? O que anda aí e tal. Porque a él daba a sensación de que se lle pechaba a porta o que él realmente como xornalista quería facer, que eran os informativos. Pasou xa ti iso? Dices que lle daba a sensación de que se lle pechaba a porta. Que son claro, a él daba unha sensación persoal, sí. de que facer contidos de entretemento, non? Irse o jijijajá ou entretemento ou tal, que lle pechaba como portas ao periodismo máis serio, que era quizáis, no? A ver, eu... cando empecéi na tele, bueno, que de feito empecéi na redacción de informativos e sigo traballando nela, o que pasa é que xa estou eu comeu a voltas, que digo xo e tal, pero eu empecéi en informativos e eu sempre dicía, isto é o que quero facer, eu quero facer informativos, porque son xornalista. Pero agora que estou facendo, digo xo eu, vexo o outro lado bonito tamén que ten o xornalismo, que tamén pode ser un entretemento, é que unha cousa non quita a outra. A ver, claro, evidentemente, eu agora mesmo non me podo poñer nun telexornal porque non teria ningún sentido, non? Porque estou co proxecto no que estou. Pero eu creo que poden ser etapas. Eu incluso me gustaría que nos próximos anos seguir facendo entretemento. Bueno, entretemento ou esta variedade que eu digo xo, que non se sabe moi ben onde ubicalo, pero sí. Que me gustame moito facer isto, disfruto moitísimo. E logo, pois, pasados unhos anos... Chamelle, pues, eu coido que non é desacertado chamarlle divulgación lingüística. Ah, non, pero claro... Mira, okay. E se lle queres poñer o lúdico, pois pues, divulgación lingüística lúdica. Claro. Pero claro, non encaixa nin en, o sea, na tele claro, hai programas e informativos, non hai divulgación, non sei que tal. Bueno, pois pues isto é un programa. Claro, é un programa. Entón, que bueno, que bebe un pouco das dúas modalidades, pero que bueno, que ao final non falamos de noticias nin nada. Eu gustaríame seguir nesta rama uns anos porque disfruto moito. Porque, ademais, todo é máis... bueno, a ver, cada cousa ten o seu, pero todo é máis natural. Grazas a que todo é máis natural, saen cousas moi bonitas, moi graciosas. Bueno, gústame, pero non digo que nuns anos, pois, retomar o tema de informativos tamén me gustaría, e creo que tampouco vai ser raro, porque agora mesmo verme a min dentro, que sei, con 40 anos dando telexornal, igual digo, guai, que a xente vai me relacionar co digo xoeu, pero a ver, ao final, a xente que coñecemos da tele ten unha traxectoria que a xente logo se olvida do que fixeches, é dicir, sabemos o que se vai no presente, pero o que xa fixeches xa quedou no pasado. Entón, non sei, Galloso tamén presentou máis programas antes do lugar. Sí, bueno, pero o programa... Claro, o programa que leva Galloso da má é Luar. É como, sí. Coido que xo dicía Miguel Fieiro na conversa que tiveche con él, na entrevista que che fixo, que era, claro, para él Isabel Blanco era a de Marías Vivas, ainda que despois fixo moitísimas máis cousas, un Franco 14 pesetas, todas estas películas, non? E produxo...
é dicir, produciu teatro, fixo moitas cousas máis, pero seguirá sendo para moita xente a de Marías Vivas. Ou por exemplo, vou aproveitar agora para meter un pequeno spam, non sabes? Por exemplo, Miguel de Lira, que o teremos o mércores, este mércores, pasado mañá, teremos a Miguel de Lira, desfaise moi vagamente da súa etiqueta de currás, sabes? E haberá moita xente que lle diga currás, tal, pola rúa, sabes? E non sei ata que punto chega a cansar ou iso, non? Cando lle dicía a miña mãe, o luns vou entrevistar a rapaza a Esther Estevez e tal. E dicime, e quédase. Quen é esa? Esther Estevez. E digo eu, a do digo cho eu. E digo cho eu. E dixen, bueno, vale. Ese é un problema que hai comigo, que a xente non sabe o meu nome. Chámame, digo cho eu e xa está. O apuntamento no xófono tamén, sempre digo. Dicíanos aquí, Pilar, aproveito para darlle as grazas a Pablo Rodríguez Vila por la raíz que nos fixo con 13 espectadores e a Iago Gorio 11, ollo os nomes da xente, que hai 7 minutos de ulle a seguir. E decíanos aquí a profa que divulgación lingüística é unha etiqueta ben axeitada dentro da divulgación cultural. Eu penso que sí. Divulgación lingüística lúdica que crea, parece, sona ata xogo. Sona ben, gústame, sí. Voume quedar ca etiqueta. Que lle diría a Esther, ti, imagínate agora un momento deste de Neutres Futura, ¿no? Chega a Esther do futuro, vale, cunhas gafas de papel albal, chega a aquela rapaza en primeiro de carreira, coido que foi, non? Nas prácticas de audiovisual. Non, as primeiras prácticas de audiovisual foi en primeiro de carreira. Cando se fixo? En terceiro. En terceiro. Bueno, chega... espera, prácticas, te refires a prácticas en empresa? A primeira vez que te puxeche diante dunha... En primeiro, sí. Chega a Esther do futuro, vale? A Esther do digo cho eu aí, coas gafas de papel albal e tal. E chega e dille aquela rapaza que saliu... casi traumatizada daquela primeira vez diante dunha cámara, dille o todo o que vai a quedar diante dunha cámara. Que lle dirías? Nada, que si non se pasaría un pouco tomando copichuelas porque que fumache. Sí, que fumaches. Pois sí. Gústame sempre falar de como era a miña experiencia nas clases prácticas de tele porque quero tamén que se alguén en xornalismo ou fora de xornalismo lle está custando unha asignatura ou cree que non vale para algo en concreto, que de verdad hai que probar a facer as cousas. Eu, bueno, para que non saiba a historia, en resumo, é que en primeiro, bueno, xa dixen que a min gustaba me escribir e non sabía o que máis cousas que me iban gustar. Nada, a radio estaba ben, porque claro, a radio, bueno, ao final... Non se che ve a cara. Podes ler. Claro, é o que todo o mundo pensa da radio, que se pode ler, pero despois si lees, escoítase que lees. Sí, claro, pero a ver, que xa era un paso poñerte en primeiro de carreira delante dun micro e falar. Entón, nós, alucinando, nós éramos... todos éramos, bueno, unhas estrelas da radio, Premio Ondas, bueno, éramos, criámonos o mellor, porque claro... Falar na radio xa era, bueno. Di aquí a profa que cando tes un éxito moi apabullante é inevitable ser lembrado por él. Pero non hai que ver como algo negativo, senón como algo positivo. Sí, claro que sí. Claro. Pois iso, é que nas clases de tele... Para min, que quizás para outras persoas foi moi sinxelo chegar a encher, como se deita dicir, pero eu creo que eu necesitaría naquele momento un proceso de adaptación, como os nenos pequeniños no cole, que van así unhas horas un día, outras horas outro. A min puxéronme diante da cámara, dixéronme trae un texto e tal o que dicir. Casi houve un puxón, ¿no? Dende fora, un puxón, pasa para dentro. Sí, e aparte éramos un montón, porque somos un montón en clase, ainda que nas prácticas divídenos en seminarios e laboratorios, seguíamos sendo un montón. Entón, había unha hora e tiñan que pasar todos. E pasar todos e que a profe che dixera o que facías ben e o que facías mal.
Yo non arrancaba, fatal, fatal, moi mal, unha experiencia horrible. E dixen, eu nunca tele, nunca. Non quero saber nada da tele, nunca máis. Non quero saber da tele, nunca. De feito, mira que pronto te colleron as soberbias, que diría miña avoa. Que pronto te colleron as soberbias. De verdad, pero eso é por non darlle unha oportunidade e tamén por... que quizáis, eu que digo, que para moita xente que xa pues, era bo neso, que non pasaba nada por chegar e poñelo diante unha cámara, pero eu necesitaba un proceso. Necesitaba que alguén me comprendera naquel momento e dixera, Esther, vamos a ver, non te preocupes, non pasa nada. Non te vamos a sorprender xornalismo por isto. Sí, así foi. Saúdanos aquí a Leti da Taberna, que nos di boa noite, que placer de conversa, unha aperta que vos vou escoitar no coche. Ai, que guai, guai. Mira que ven, así non nos ve a cara, ademais, polo menos a min. Pregunta ya aí como se di en gallego de bien spoiler. Pero que non é lingüista. Claro, non é lingüista. Que ao final non escollín filoloxía. Claro, xa dixo antes. Ainda que o escollera, hai moitas palabras como a esta que nós no equipo de Dibuixo temos un pilar fundamental que é Rocío, que é a nosa lingüista. Sí, ibache falar agora diso. Sí, falamos do equipo, que me gusta falar de equipo porque sempre falamos de Esther co Dibuixo, somos un equipo. Ibache dicir, non? Que xunto con Carlos Amado e Rocío Pérez, no, formas parte do Dígocho Eu, podese calificar o Dígocho Eu o éxito na actualidade o meirande éxito da TVG nestes dous últimos anos? Podese calificar. A ver... Xa sei que che dá vertixe dicilo, pero máis dicindo que son tres persoas as que están detrás deiso. Eso sí que me gustaría ser prepotente e dicir que somos tres persoas sacando adiante isto. Agora, o maior éxito da TVG nos dous anos ou nun ano ou que sexa, non son eu quen. Eu penso que sí, que nos últimos dous anos pode, di aquí a profa, pode. Eu penso que sí, que pode ser o meirande éxito nos dous últimos anos da TVG. E agora a pregunta que viña despois desta explicación, ¿no? de que Carlos Amado e Rocío Pérez son as tuas compañeiras. Sí. Entón, estabas ali o día que alguén dixo, ou dixéchelo ti, ollo, ese facemos... Estabas ese día? Sí, estaba porque... bueno, a idea foi de Carlos Amado e foi el que me comentou comigo. Eu sei que a él sempre lle gustou, bueno, a miña forma de falar galego. Supoño que cando se lle ocorreu un proxecto así, tamén é verdade que naquel momento, agora somos un montón de xente nas redes, estamos a tope, con xente nova en redes e tal, pero daquela estaba eu, creo que un pouco máis. Entón, pois, Mancebo, non? Sí. Sí. Estaba pero, Alba aquí, bueno, Alba más, xa está metida en un montón de proxectos e, sí. De feito, nin sequera compartimos espazo. É dicir, Carlos Amado, Rocío e eu estamos nun espazo de redacción e ela está pues, coordinando máis ben bueno, outro espazo das redes da TVG. Bueno, pues foi Carlos o que estaba acabando o ano, 2019, e dixera que lle gustaría facer vídeos para redes, vídeos como os que facíamos antes, porque eu antes do Dígocho Eu xa fixera algunha cousa nas redes da tele. Que lle gustaría facer algo co galego. Eu dixenlle que vale, que me parecía perfecto. Evidentemente, tiñamos que contar con Rocío, porque é a nosa lingüista, a lingüista da web, digo. Iso empezou, pois, como un propósito de ano novo pa falar todos mellor o galego, como un proxecto máis de redes, pero que iba a ser, pois iso, vídeos no Instagram, no YouTube e así, e xa está. Pero claro, logo dai, pois, viñeron máis cousas, empezou a emitir tamén na tele, e bueno, pois que ahora estamos en todas partes. Tiñamos antes por aquí, antes a Nair, que comentaba que lle gustaba o termo de ludolingüística que dixo a profa que existía. Nair García Abelleira, que vende correr onte o maratón
de Porto, que me parece unha barbaridade. Mima, como tens que ter as miñas, miña pobre. Sí. Eu que o máis que corrín foron 10 ou 14, creo que foi o máis que corrín. Decía, entón como foi ese momento de ese facemos, foi así moi a pasar, que che parece si ou foi hostia. No, para nada. Foi no. Que non foi para nada a idea ninguén do dous saltos. No. Claro, ninguén... foi iso que nós na redacción, pues, sempre se comentan cousas en alto e tal, pues, moitas ideas ao largo do día, sabes? El pues, dixo pues, e se facemos algo así co galego nas redes, así un formato breve de cara a 2020 para que a xente empece pues, como, pues, como propósito de ano novo e tal, e dixemos, bueno, pues vale, pero foi así tal cual, sabes? Non foi, aparte non estaba todo ideado, porque moita xente pregúntame si xa tiñamos todo pensado de como íbamos facer e todo. Yo ao final era fomos evolucionando tamén pois vendo o que funcionaba, vendo o que pedía a xente e adaptándonos tamén aos novos formatos, porque en dous anos isto non para de evolucionar. Pois agora estamos acabo de apuntar aquí, fíxome moita graza revisando todo, no, para a conversa e tal, que claro, ao principio cando comezou moito algo que criticaban en Twitter, esa rede que é un pouco cuñada, non? Sí. Que dicían, criticaban moito, non digas, di sí. Mellor, sabes, sí, criticaban mellor. Eso, non? E sí. Gustoume a evolución que deu diso ás preguntas da xente e o, a ver... É carpetazo. Gústame ese momento profesora Estévez, sí. De a ver. Pues... o carpetazo. É que de verdad, eu quando vexo é que, a ver, eu son eu nos vídeos, pero dunha forma tamén un pouco exagerada para captar sí, a atención da xente, sabes? Entón eu río, porque eu digo, vaya sobrada esta tía, sabes? Aí falando de algo que se acaba de aprender fai 5 minutos. Toma, a ver, ainda non quedou claro. Pero sí, como dicías, foi evolucionando. Sí que é verdade que se en algún momento puidamos ter máis hate, foi ao principio, por o propio formato de non digas así, di mellor así e tal e cual, pero sempre, a ver, que logo fomos adaptando, sigue existindo non digas, pero agora tamén hai como é, así ou así, ou aprende fonético, ou aprende non sei que, logo un TikTok, pois, o do carpetazo e todo eso. Pero sí que nos, co tema dese odio que se nos tiña por parte de algúns ao principio, de non digas, é que vamos a ver, tú pénsalo, porque nós, por moito que fagamos contido, somos consumidores de contido tamén. Eu paso olímpicamente de un montón de vídeos porque non me captan a atención ao principio, sabes? Entón, hai que pensar tamén en como a xente se para a ver as cousas. Si nos facemos un vídeo explicando todo xenial, pero ao principio non te engancha, é que a xente non se vai quedar a verlo, sabes? E non podes obrigar a xente a ver algo. Entón, había que facer no, algo... Non pois, está ben, que... non... Poder podes, pero non está ben. Claro. Entón, pois, o noso gancho era ese, pero sen ninguna mala intención, nin cousas raras que se puidaron chegar a dicir que nada, vamos. No, claro, era foi como xurdío a historia, non digas, sí. Di mellor, pero había, sí, había, quizáis había xente que non entendeu así. No? Claro, é que ao final tú pensa que si ves de título nun vídeo, isto é unha cadeira, en vez de non digas silla, pois se xa te está dicindo estou unha cadeira, pois xa te quedas, xa está, vale, gracias, xa non ves a explicación e xa non vale para nada o vídeo, sabes? Entón, claro, pois, claro, tens que ir tirando un pouquiño do, claro. do como facer clickbait, ¿no? Como o hype este sí, rollo. A ver, que tampouco me gusta ir xerando ese hype, ¿no? Ese hype sí. Tal, para o final dise tal. No. Sí, a ver, ao final ou incluso 2 segundos despois, pero digamos que como inicias o vídeo, pois a min, por exemplo, de Noraboa é que me sorprendera un montón que todo o mundo Noraboa, Noraboa, e resulta que Noraboa estaba mal.
pois mira, pois eu vería ese vídeo se non fora eu a do Diego Chueu, sabes? Bueno, non sei, pero xa o viche, xa nada máis. Ti víchelo ao revés, víchelo en negativo, sí. Do lado contrario. Mira, para cando unha inversión de papéis? E contoche unha historia. Nos buques militares, vale, hai unha tradición que é moi curiosa, que é que cando un buque militar de calquera nación, un buque militar dende anos inmemoriais, eu penso que xa había, aínda había barcos a vela, cando cruzaban o Ecuador, Neptuno tomaba o mando do barco. Mira o que che estou contando. Viña o deus Neptuno, tomaba o mando do barco e invertía os papéis. Vale, entón o comandante pasaba a ser o mariñeiro pasaba a ser o comandante. Que guai. Síguese facendo, iso síguese facendo. Entón, para cando un paso de Ecuador, no? Unha inversión de papéis, non digo choeu que saia Carlos Amado dicindo, digo choeu. Si, sí, eu facendo de lingüista, sen saber a metade das cousas. Bueno, non sei si eso sería moi posible, pero eu que sei, igual sí que é posible, por exemplo, un apuntamento lusófono con Rodrigo Paganelli. Un día, eu son portuguesa, e xa está, xa ela galego, e xa estaría. Que eu portuguesa síntome moitas veces un apuntamento lusófono, porque estou mellorando tanto que digo, guau, como me sona isto portugués, eh? E digo, xa está, son portuguesa. Bueno, aparte, quedache máis preto que a min. Sí, eso sí, eso sí, pero tamén sempre comentamos que hai aí, de verdade, a fronteira con Portugal é moi grande, moitas veces dá igual a proximidade, por moito que eu, no longo da miña vida, fun un montón de veces a comer, a cenar, a comprar a cidade máis cercana, a Verín, que xa está Portugal, pero hai unha fronteira moi grande, non só co idioma, sino tamén cultural. Non, sí, como un muro, hai como un muro non físico aí, verdade? Que... Sí, digamos que eu podo saber máis da Coruña, sin de nena, nin sequera ter ido nunca a Coruña, pero non coñezo actores portugueses, películas portuguesas, sabes? Ahora sí que, bueno, co apuntamento lusófono sí que estou coñecendo un montón a cultura portuguesa e o idioma, claro. Pero que a tantón quedaba igual vivir en Verín, que eses kilómetros, vamos. Sí, sí, que realmente Verín está de Sacanto de Chaves, a 20, 25 kilómetros de Chaves, unha cousa así. Sí, é unha eurozona, de feito, non? Sí, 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 temos a Eurocidade, non sei, hasta Chaves teremos aí 20 minutos, 25, como moito. Sí, hai 20, 25 kilómetros, non hai máis. Eu penso, cando estiven, porque eu estiven un verán, fun pasar... Creo que estivéramos 5 ou 6 días en Laza. Ai, sí. En verán, sí, sí. E non fuche nun troido. Non me atrevo. Por que? Porque non me mola o das formigas e todo iso. No, eu son máis de entroido máis tranquilo, sabes? Máis de... No, coño, no, máis no norte os entroidos son máis tranquiliños. Por lo menos no entón norte... Entón non son entroidos. No meu norte. No meu norte, sí, son entroidos, pero son diferentes. Bueno, son máis de papatoria, sabes? Son máis de papatoria, non tanto de zorrejar a xente. No, pero aquí, bueno, aquí, ali, que eu estou en Santiago agora, hai de todo. Nos gusta nos comer e beber e logo tamén... Bueno, claro, pero non. Eu, é que, sabes, nunca o mamei tampouco. Eu sempre vivín en Ferrolterra, entón, ao final, eu son original de Neda. E en Neda, o que máis estilaba polo entroido era poñer un buzo de Astano ou de Bazán, unha máscara e ir pedir polas casas, sabes? Ibas pedir polas casas de mascaritas, cando éramos nenos íbamos pedir, como se fai en América no Huawelin ese, no? Pois o mesmo. Viva Huawelin. Viva Huawelin. Pero sí, que é o rollo. É dicir. Digo, de que xeito, como xestionades, no? Como levades no equipo, do digo choeu, como levades o tema da popularidade, no? E todo o heiterismo que poida xenerar por detrás todo iso, no? Refírome a estas rollos, estas historias que che comentaba ao principio, no? De non digas, di mellor e todas estas cousas, como levades? E sobre todo, como levache ti cando Arús, no programa Arús Heros, dixo unha tiktoker? Sí. Gallega. pois en xeral
Eu creo que os éxitos os levamos igual de ben os tres. O que poida falar eu, bueno, pues deste premio que nos acaban de dar ou de moitas outras cousas, significa moitísimo para os tres. Aparte, como somos os mesmos desde o principio, vimos medrar o proxecto, entón, pois un pouco temos a mesma visión. Temos pouco hate a día de hoxe, pero cando hai, eu paso bastante, sí. Porque ao final é que non lle ten que gustar a todo o mundo, inda que o digo xo eu, sí que é verdade que está presente pues, nos coles, fora dos coles, veo xente maior, xente pequena, pero iso non significa que lle vai gustar absolutamente todo o mundo, non? Como xa teño máis que interiorizado eso, pois, home, mentres non me falten o respeto de forma grave, pois non me vai importar que digan que non lle gusta o meu vídeo, sabes? Bueno, no caso deles, depende do momento, da situación, do que se diga. Evidentemente, se é algo, un tema conflictivo en canto a lingua, pois vai afectar máis a Rocío, porque ao final é a que leva ese é tema. Como leva, vai sentir... É como leva Rocío? Pois xa te digo, depende do tema, é bastante como a min, pero bueno, sí que hai veces que bueno, pois claro, tocase no seu e ela pois agóbiase, claro, é normal, porque ao final ten esa presión, pero non pasa nada, eu apando con todo que eu poño a cara, xa está, non pasa nada. Aquí a mí. No, que va, en xeral levámolo ben os tres. Yo que me dicías do da sexta. Pois nada, que outra vez, outra cousa máis surrealista, unha sorpresa máis nesta vida. Eu ni sequera estaba vendo o programa, chegárame por WhatsApp la TikToker gallega, dice. Sí. Pois eu estaba vendo en directo. Estaba vendo en directo, sí, tía. Pues estaba almorzando pola mañá, sabes, ali coa tostada e tal. Sí, pues, a min creo que me mandaron meu irmão, ou non sei, xa o pasara por o grupo, o primeiro que pensamos foi, hai que contestar nun vídeo. Foi o que fixemos ao chegar ao traballo. Pero sí, moi... Xa ves, cousas, sorpresas. Pois, de non estar... Agora é un exercicio de conto da leiteira outra vez, vale? De non estar, non digo cho eu, que che prestaría máis facer? De non existires, o digo cho eu, e de non estar vinculado, o digo cho eu, a nivel xornalístico, onde te sentirías máis cómoda? Pois, sen saber o que era o digo cho eu, como che dixen antes, en informativos, porque era a miña idea cando acabei a carreira e cando empecé prácticas, bolsas e demais, pero sabendo que eu digo cho eu, pois cualquier programa. E cualquier programa da galega, porque me gusta traballar en galego, facer entretenimento en galego, pois, non sei, non che sabería dicir agora mesmo que tipo de programa, pero bueno, así, falar sempre se nos dá ben, non sei. Unha cousa, porque eu sabes que cando che tirei o gancho desta conversa, eu xa lle tiña tirado o gancho a Gabi. A Gabri Fuentes xa lle dixome na conversa con el, hai un ano e algo. Xa me dixo, pois eu coñezo a Esther e tal, e dixen eu, jo, pois se lle podes falar, que molaríame entrevistala e tal. Pero non foi. Non foi. O que pasara. O que pasara, da igual. Ainda lle dixen hoxe a un, si non pode ser, é porque non tiña que ser. Cando seña, será. Entón, non é. Porque eu fai un ano traballaba con Gabri. Claro. Decir, non é unha chamada de atención, para nada. Non me acordo, non me acordo. Claro, xa daquela yo comentara, non? E agora ven un momento destos nos que a miña mente deulle por borrar, porque xa estaba falando diso. Entón, o gancho. Vale, si, sí, cando eu che tirei o gancho, mira que ben. Cando eu che tirei o gancho, como me falla a cabeza últimamente. Foi na gala do 25 de xullo, na gala de Santiago. Sí. Pareceu-mo a min foi unha cousa que eu dixen, ou realmente había tensión ese día? Estabas nervosa? O día da gala do 25 de xullo.
A ver, evidentemente estaba cagada. Porque, É que mira, ti mira o que é ver a unha persoa solta, facendo un programa a risas, jiji, jaja, tal, non sei que, e foi ver comezar o programa e ver cando comezache a falar, dixen eu, jo, que nerviosa está. Non me digas isto, que me fundome na miseria, de verdade. Non, foi ese momento, o momento de comezar. Despois xa sí, non. Eu creo que logo mellor, xa. Sí, sí. Despois foi a mellor. Vamos a ver, é que, claro... Era moita presión ese día ou que? Non é o feito de... Evidentemente, sí, moita presión, está galloso a 5 centímetros de ti, sabes, moita presión vai haber. Pero xa non é o momento, nin o programa, nin nada. É que a xente, algo negativo que ten o traballo que fago, é que a xente pensa que eu son capaz de cualquier cousa, porque como... louqueo todo o que podo louquear, non? Digo xo eu, e pensan que eu non teño vergonza, nin teño medo, nin... Bueno, que me atrevo con todo. En certo modo, atrevome con todo, pero a miña forma de traballar desde fai 2 anos é, pois, grabándome, editando, preparando todo, é dicir, eu, a primeira vez que fun a un programa de televisión, tal cual, porque eu digo xo eu grabo eu con móvil, non o grabo con a cámara de televisión. Entón, para min, ir a un programa por primeira vez era non dormir nunha semana, que logo iba e pasaba eu ben, pero claro, non era a miña forma de traballar. Entón a xente pensa que eu estou super acostumada a todo isto, pero non estou. E menos mal que nestes 2 anos pois teño ido como convidada a moitos programas e funme afamendo un pouco. E menos mal, porque senón como me verías entón o día 25? No, home, eu penso que foi contra o principio que estabas así, pero, como sí, como pero... ese momento de cando comezo eu, cando entro, cando entro, cando entro. Non tiña nin idea de nada, é dicir, nos, bueno, éramos 4, que por unha parte mellor, porque, bueno, 4 personas non estás tú solo ante o peligro. E aparte... Sí, tens un 25% de visualizacións sí. Encima, nada máis. A parte, Jonín, a ver, tendo Galloso, eu estaba tranquila, porque Galloso sálvate de cualquera. Pero logo tamén a Alba e a Noelia, que tamén son unhas cracks, xa teñen moita máis experiencia que a min. Bueno, en fin, é que eu era a persoa con menos experiencia nese momento. Claro, é que máis que nada, xa non é a situación nin nada, é a forma de traballar, que eu sabía o que tiña que dicir, sabía todo, pero pa onde había que mirar? Sabes que eu, de verdad, tuve que preguntar pola tarde a onde había que mirar, que había moitas cámaras, eu non veía nada, porque aparte, entre o público e todo, eu non sabía nada, eu non estaba entendendo nada, entón andaba así, a buscar, sabes, co micro, o micro, que nunca teño micro, outra cousa máis, sabes, en plan, todo raro, extraño para min. Entón, eu estaba perdidísima. O bo que saco daquel día que o pasei genial, fastidíame moito ter estado nervioso ao principio, pero é que despois foi unha maravilla, disfrutei un montón, aí unha vez máis dixen, quero facer programas, quero facer entretenimento, porque é moi divertido. Bueno, aquí xan que polas en cabeza. Sí, tal cual. E di aquí, Leti a taberna, para ir na beira rúa, jejeje, non é o mesmo estar escudadas no móvil que a televisión. Eu ese día compartí nervios con Esther, sí. Pois sí, é que ao final o meu traballo é como, aínda que eu estea na tele, o meu traballo é como de Leti, porque eu fago TikToks, eu fago vídeos, pero para redes sociais, aínda que logo esos vídeos se vexan na tele, pero eu traballo co móvil, sabes? Entón, bueno, que impón, claro que impón. Di aquí o Paco da Corte do Director... Di, para os que non vimos o de Arús, sí. Que dixo o elemento ese? Nah, pois sacaran un vídeo, non? O da zorra, creo que fora. Sí, O de non se di trineo, dise zorra. Sí. E claro, fixo desgracia, porque zorra en castelán xa sabemos que é outra cousa, sacaron esta TikToker e mencionaron a Esther como esta TikToker gallega. Sí, que non sei como dixera algo así como que... Que traduce palabras del castellano. Traducir no, pero como que relacionaba que explica palabras del castellano pero en gallego ou algo así. A verdade, a verdade é que non lle prestei moita atención ao que dixo. Sí que debo dicir que bueno, eu medraría das 8.000 cuartas si ven un señor como Alfonso Arús, que para os que non o coñezades, foi un deus da tele, foi un deus da radio. Volve ser un deus da tele, porque ese programa ten un tirón da hostia, moito máis que o Cárdenas e que calquera outro,
e que un Nacho así faga calquera comentario, xa seña crítico construtivo, crítico destructivo, da igual, que se fixe en algo que fago eu, sería... A ver, totalmente, de feito, eu compartir aquilo en Twitter, en plan, flipando, pero non o puxera tampouco a mal, simplemente en plan, que está pasando? Moita xente defendíame, guau, é que aí notaron un montón de cariño da xente de que sabrá, non sei que un TikToker, nin que, non sei que tal, pero defendéndome a morte. Pero claro, o sea, é que eu tamén entendo que tú sales de Galicia, ainda que o Diego Chou se ve moito fora, evidentemente, como eu traballo na tele de Galicia, pois habrá moita xente que non todo o mundo ten que coñecer o Diego Chou, sabes? Entón, non todo o mundo ten que coñecer a todo o mundo. Claro, dicir, claro. Ti coñecerás moita xente e moitos creadores e moito tal, que ao mellor a min escápanseme. Claro, claro, claro. Sin ir máis longe, calquer titoqueira ou titoqueiro que me menciones que non señan as 4 ou 5 que coñezo, eu vou perdidísimo. Esa rede é bebé, é non nata ainda na lobeira, non... Non existe. Pois está moi guai, recomendo que... Teño TikTok, pero non uso. É dicir, teño... Pois mira, como tive... inda que teño non fagas TikTok. Digo, non, porque se si miro TikTok non fago outra cousa. Xa, engancho moito. Pero bueno, que en todo caso, eu non tomara mal aquilo porque estamos falando de traballadores da Sexta que non teñen que saber o que se fai na TVG e que por moito que te queiras informar, tú buscas Diego Chou, e claro, si, evidentemente é unha rapaza falando de galego, entón algo intentaron explicar a súa forma como eles vían o Diego Chou, sabes? Tampouco, eu creo que nin sabían que era da tele, pero bueno, que non pasou nada. Dicía aquí Paco que grazas a Deus hai un top de cousas para coñecer cousas, sí, sí. Sí, sempre hai tops de cousas para coñecer cousas. Sempre, sempre. De feito, na Lobeira facemos o do YouTube. Sí. Por aí xa salvamos pues, algo. Pues podes empezar seis... a facelo con TikTok e así xa te metes. Claro, claro. Explicas yo ti. Doucho o teléfono da miña muller, chámala. Mira, que Fran vai empezar a facer tamén. Pero así os poucos, sabes? De forma relaxada. A ver que tal lle parece. A ver que tal lle parece. Imagínate... Vale, xa tivemos o momento Neutres Futura, a ver si patrocina, sí. Neutres, xa mencionamos tres veces. Imagínate que de repente chega aquí, biche, primeiro vou facer unha aclaración, porque claro, son 24 anos na más. Biche de Regreso ao Futuro? Creo que non. O sea, sei que... A do DeLorean, que viaxa no futuro, bichela. Sí, pero... sóname, pero creo que non a vin. Vale, que, bueno. Igual, a ver, Esther, que igual non a pillo. Esther. Aí sí que poñer o día, por favor. Os clásicos do cine dos 80, aí nos que ver, Bueno, no, vai referencia, igual sí que me sona, non sei. É moi recomendable, é moi recomendable. Imagínate que chega un DeLorean, que é un deportivo que había nos anos 80 en Estados Unidos, que era metalizado, non levaba pintura, era a carrocería era de aluminio pulido, vale? Sí. E un vello ten unha máquina do tempo construída nese DeLorean, vale? Chega onda a ti, o vello este... que é Christopher Lloyd, o actor é Christopher Lloyd, chega, dache as chaves, e dixe, Esther, colle o coche, colle o coche e vai onde queiras, cando queiras e fala con quen queiras. Onde, cando e con quen falarías? Pero teño opción de varias viaxes. Na mesma viaxe, joder, é unha máquina do tempo, tía. Pero non é só falar cunha persoa nunha época, senón que podes dicir cando queiras. Podes dicir o que queiras, sí. A Miguel dixo que iría a idade dos dinosaurios. A ver os dinosaurios. Sí que estaría guai. A min, ir ao futuro dame medo porque me asusta o futuro como humanidade, sabes? Que imos armarnos neste planeta pa... Eu igual non iba ao futuro por... sabes, mellor ser ignorante... É que o futuro, ademais, é cambiante. O futuro é cambiante. É dicir, podes ir ao futuro, saber o que hai, chegar e cambiarlo. Cambialo, xa. Pero se vexo entón, final... que todo está ardendo, xa non hai planeta, eu que sei, todos nos estamos matando entre todos, eu que sei. É que me imagino un futuro moi negro. O que está pasando, xa. O que está pasando, dis. Sí. Que vas ao futuro e pasa o que está pasando. Xente matándose, entón... o planeta indo a merda, sí, vamos. Pero en plan heavy, pois
non sei, asustaríame moito. Entón, nese caso, prefiro vivir na ignorancia e non saber o que vai pasar, ou sabelo, pero intentalo arreglar. Pero eu sola non vou fazer nada, tampouco. E se digo algo no presente, vanme chamar louca, así que tampouco arreglaría moito. Solo disgustar. Entón, a min sempre deixen que me gustaría, a pesar de todas as dificultades que tuveron que pasar naquel momento, pero gustaríame vivir, ou polo menos, bueno, saber como era vivir na época dos meus avós. Sabes, por todas as historias que se contan, e xa sei que é moi duro, e que hoxe temos todas as facilidades e demais. Pero hai moitas cousas que non hai agora, que tiñan antes, e eran ben máis ricos que nós. Bueno, pois non sei, eu creo que... Ti vías o programa este da Galega que había que era unha casa de aldea, unha casa antiga, ¿no? E que poñían a unha familia ou a dúas familias, unha cousa así, en dúas casas diferentes a vivir como se vivía antes, sen luz. Ah, sóname. Pero... Sónache, non me acordo como se titulaba, se alguén o sabe polo chat que o poña. Pero lembraste dese... Era un reality realmente. Era un reality. Sí, era... Bueno, non sei, non me acordo. Foi cando o Bundo Reality, cando naceu o Gran Hermano, que todos dixeron, ai, que bien, vamos facer o Bundo, vamos facer o non sei que, vamos facer o non sei que. A casa de mil... Era a casa de 1906 ou a casa de 1910, sí, algo así era. Pois sí, pois sería algo así. Xa digo que as historias que sempre contamos a vos, moitas son penurias e demais, pero... Que sempre hai algo que che fai ver que a súa infancia foi máis feliz. Inda tendo, non tendo casi que comer ou traballando toda a casa, todos desde eu coido, a nenos, dime. Eu coido que todo isto é un nesgo. É o típico nesgo de calquer tempo pasado foi mellor. Sí. E eu digoche, eu que teño en mente ese nesgo, eu miro cara atrás na miña vida e digo, quérome como estou... E non como teño estado, Xa, eu persoalmente. Xa, sí. Tive moita felicidade, pero xa foi, é dicir, o que non podo pretender é seguir vivindo a miña vida de 8 anos, xa. Porque é imposible, teño paso dos 40, entón xa non é posible. Eso vai me pasar co digo chueu, ves? Que non vou saber aceptar cando se acabe, bueno, pois entrarei en depresión e home, nada. Unha bagua caerá cando máis dunha. Non, eu creo que non vai ser chorar polo digo cheo, senón chegar a entender que xa se acaba, sabes? Non o feito de que se acabe, senón chegar a entender que se acaba. É que non me gusta nada pensar neso, porque me poño triste. Pero bueno, eso, máquina do tempo, eu que sei. A ver, digo che a época dos meus avós porque eso, porque contan cousas tan... bueno, dentro de que este... anos teñen teus avós para facerme unha composición de lugar? 84, bueno, de 80 para arriba, porque logo os que xa me morreron xa eran máis maiores. Vale, dicir, irías os anos 50, anos 40, anos 50, posguerra, na posguerra. Sí. Logo, o sea, por ver, sabes, que evidentemente estando acostumada a esta época, creo que non, nin naide sobreviviría, pero bueno. Logo, pois non sei a onde iría, eu que sei. Empezaría por aí a retroceder, así, eu que sei, de 100 en 100 anos, para ver así unha visual de como é o mundo, e ala, outra vez, outro 100, a ver. Hasta que atropelaras a Pardo de Cela, non? Hasta que atropelaras a alguén por aí. Hasta atropelar un dinosaurio, hasta chegar a esa época. Bueno, oes, para cando o libro? Para cando un libro de Esther Estévez? Porque dixeche que comezache xornalismo, porque che molaba escribir. Sí. Quédache tempo de todo o que faz para escribir unhas líneas. Pois non escribo nada, a verdade. Estou nun momento no que estou a moitas cousas e... A verdade que non escribo, pero xa non escribía de fai tempo. A miña época de escritora era no instituto, así que me puñe eu moi... Foi cando decidiche ser xornalista. Despois dixeche, bah. Era eu moi sentida, sabes? Entón eu escribía, bueno, unha maravilla. fora coñas que le vi algún premio, destes de Berín. Pero faime gracia como dís. Era eu moi sentida. Bueno, é que igual si leo que escribiera aquela, digo, pero vamos a ver, chavala, ubícate, sabes? Pois, pero... agora,
Voche facer a metapregunta, porque isto é unha metapregunta. Ai, a ver, mi madre, es moi filosófico, tú. Non, non, vas ver por que é unha metapregunta. Que pregunta non che fixeron nunca que che gustaría que che fixeran? Fuá. Ollo aí, é que, eh. É que, claro, eu, Deña, vou tomar muito. Algo. Autoentrevístate, Esther. É que sí que é verdade que sempre nas entrevistas salen os mesmos temas e falamos dos mesmos temas, pero porque é obvio, é dicir, Esther, digo xo, pois de que se vai falar. Pero se non sale algún tema, tamén sempre saco eu, porque eu falo bastante, xa o podes comprobar. No, eu son máis calado, A xente pode dicir que sí. Non son moito de falar moito. Non sei... Sí que me teñen preguntado, pero tampouco é algo do que se fale demasiado. Máis que unha pregunta, gustaríame que a xente entendera todo o que hai detrás do Digo Chueu. Sabes, por moito que eu falo de que somos tres, de que facemos así, eu fago isto, eu fai outro, tal e cual, pero que realmente se chegue a... A xente valora o Digo Chueu, pero que se valore como se fai o Digo Chueu, sabes? Porque eu... A ver, é normal, a xente non ten por que saber como traballamos, sabes? Pero moita xente ao principio, sobre todo, dicíame despois do Digo Chueu, que faz no traballo? Eu, Blanc, como que faz? Claro, esta, mira, vou te ensinar a pregunta, non se vai ver, pero aquí nas preguntas tiña unha sí, que esta, vale? Bueno, cale o teu día a día no traballo. Iba pues, por aí, non, a cousa? É dicir... Pois pues non, pues son sí. Malo facendo preguntas, me cago en Dios. Eres xornalista. Sí, carai, xornalista. Entón, cale o día a día de Esther? Pues, tí, ahora, mañá pola mañá, ergueste a hora de... 8 da mañá, 8 e pico. Porque entro ás 10, traballo de 10 a 5:30, excepto os mércores, que teño tucha noite, entón traballo de 4:30 a 12, os mércores. Uh-huh. A 12 da noite, é o día máis duro, porque, claro... Costa aí na metade da semana estar a noite, pero bueno. Un día normal, chego a tele, reviso que este todo o que ten que estar publicado. Tes bus, dende o centro ata San Marcos, vas no coche? Teño coche. Agora por fin teño coche. Pero hai bus a San Marcos? Hai bus, sí, de feito o primeiro ano estou vindo... Para saber, por si me contratan ou algo, non sabes? Pa ir. Hai bus. Se non levo teu. Pois nada, chego, reviso que está publicado o Digo Chueu do día, se me toca gravar, porque non gravo todos os días, se toca gravar, reviso os guións que xa están, bueno, que guioniza casi todo é Carlos, e logo reviso o Rocío, entón miro todo eso xa que me dan o traballo feito, miro que toca gravar, e voume preparar, voume vestir, maquillame, peinome, bueno, esas cousas da tele. E gravo para aí, pois é moi que é moi gracioso porque gravo moito, o sea, eu en vez de gravar os 5 días da semana, porque tú pensa que nós sacamos contido de luns a domingo do propio Digo Chueu e logo en TikTok, que é outro contido diferente. Entón eu teño que gravar cerca de 14 vídeos a semana, entre 10 e 14 vídeos. E editados. Entón, pois como non quero gravar todos os días, un día gravo, imagínate, 7 ou 5, ou os que sexan, ya moi gracioso, porque veño de estilismo, porque me dan a roupa ali na tele, veño pues, con 40 perchas na mão, así, ata o plató, porque voume cambiando de roupa, claro, a ver, explico. Faz o camaleón, no, faz o camaleón, vas grabando, grabas un vídeo, cambiaste, grabas outro, claro, aproveito que estou maquillada, peinada e todo eso, entón voume cambiando para aproveitar a maquillaxe. Estaría ben. Tedes que facer, en serio, e isto é unha proposta, propoño a Carlos Amado porque de seguro que ten moito éxito. Tedes que facer un día con Esther Estevez e en plan, sabes, un día no Digo Chueu, polo rollo de meter o triunvirato, pues sí. ¿No? O que fai Rocío, o que fai Carlos, as túas cambiadas estas tal, más tomas falsas, é dicir... Pode ser un vidiazo eso, ¿eh? Sí que estaría moi ben, ¿eh? Pode ser un especial así de Nadal ou algo. Bueno, sí, poñera, a ver se sai. Pero sí, a ver, claro. Paso che o número de conta despois. Pois, vaste cambiando de roupa. Claro, todo isto xa damos por feito eso que hai un traballo previo de Carlos e de Rocío, ¿eh? Sí. Sempre quero telos presentes.
E voume cambiando, e eso, pois grabo tres capítulos convencionais dos horizontais, de non digas, non sei que, tal, e logo uns cuantos TikToks. E eso pode me levar un par de horas, ben, porque se grabo entre... Claro, grabo unha cousa nun sitio, outra cousa noutro, cámbiome. Algúns TikToks que me flipo eu e fago cousas que non é só dicir un guión, senón que empezo aí, o que sei, é un baile, ou é o que sei, entón, lévame máis facer un baile de TikTok que facer cinco, digo, xo eu, tamén che digo, porque me rayo un montón para que me salga ben, pero bueno. Logo acabo iso, nada, a editar, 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 que edito eu. Dicía dos do rei que se acababa, só digo choeu, que sería coa misión cumprida. Dicía a profa, coido que polo que dixemos do que ao mellor un destes anos xa vemos levando xerais, e entendo que aquí a corte do director dicía ou creando o seu premio, ou dicía volo eu, sabe? Ai, que guai ese. Ese, anota o tamén, anota. Ah, que bon. Ai, que dicía guai. Dicía volo eu. Dicía volo eu. Ou direito eu. Ou dimo ti. Nós temos unha copia barata no patiño en Twitch que dicho Eva, sabes? Que Eva está recopilando as palabras da familia, as palabras que sempre se dixeron na familia, a chifánfano e cousas así. E entón, cada patiño en Twitch soltamos unha ou dúas, sabes, dun blog que ela está facendo un caderno con todas esas palabras e vai metendo algunha delas e tal. Pero bueno, dicho Eva. Estaba lendo aí ese comentario da profa, eu pensaba que guionizaba desos dous. A ver, claro, explico. O principio de todo, xa vai facer dous anos, sí que da lista que íbamos formando entre os tres de palabras que escuitábamos e demais, pois tirábamos da lista e decía Carlos, veña, eu guionizo isto, eu guionizo outro, tal e cual, así que iba un pouco a par. Logo, na cuarentena, creo que guionicei eu case todo. Porque... Sí, porque de feito grababas na casa. Grababa na casa e guionicei eu todo porque, bueno, a ver, Carlos, tengo máis funcións na tele que aparte de estar no dibuixo, entón, a cuarentena foi pois, un momento a nivel de información moi grande, el pois tiña que estar a moitas cousas, ya normal, e eu pois iba máis ou menos guionizando, grabando e demais. A parte como non me tiña que maquillar, forraba ese tempo un maquillar, porque non, o sea, eu non me maquillaba na casa que non me sei maquillar, vai. Que anti-star system foi a cuarentena, verdade? Que a xente ou viña maquillada da casa ou ia directamente sen maquillaxe. Sí, que dicías ti, sí, pois foi un anti-glamour. Que tamén molou moito, porque viche a xente tal cual, non laranxa, nin nada disto. Non? Pois sí, sentir a buzóns, nin esas cousas. Pero bueno, é nada. E logo, cando se volveu do teletraballo, pois tamén seguíamos un pouco a par, houve épocas nas que guionizaba máis eu, outras máis Carlos, e agora estamos nun momento no que case todo o guioniza el. Podo eu ter unha idea... dicir, va, pois isto xa o faco eu, escribo eu, pero, vamos, o 95% dos guións que se fan agora, prepara os Carlos, porque... xa quedou claro que non che tira a escribir. Agora non. Oxalá tuvera horas no tempo de traballo para facer todo o que quero. Pero é imposible, porque gravar, editar... Non temos ningún. Ese tempo non temos ningún para facer o que queremos. Para min o ideal sería facer... O sea, poder eu tocar un pouco de todo e que Carlos me axudara tamén, que fora un pouco 50-50, pero é imposible porque edito eu todo, prácticamente, el pode me axudar con algún vídeo, pero edito eu todo, e editar, inda que sexan vídeos de 30 segundos, leva moito tempo. Por eso digo que quero que a xente saiba o traballo que hai detrás, que non só é presentar, rir un pouco aí diante da cámara e xa está, que hai moito traballo detrás. Entón, claro, non me queda tempo. E agora co Twitch... xa dúas horas do meu horario dos mércores xa son en directo. Ponlle outra hora de preparar un pouco... Que iras que non, ainda que seña moito improvisado, un guión hai non. Claro, hai non. Un básico hai non. Un pouco de preparar o que se vai, os temas que se van tratar, sí que o hai. Entón,
Ao final eu quedome sen tempo, entón pois. Entón, pois, estábamos polo de cambiarse de roupa, porque eu vou te interrumpindo, pero sí. Estábamos polo de que faz eses cambios, ese que lle chamamos no exército, chamámoslle nas Forzas Armadas un camaleón, ¿no? Cando te cambias moitas veces seguidas de roupa, entón, despois do camaleón e de gravar eses 7 vídeos ou millón que gravas un día, pois xa se acabou toda a diversión e xa é editar. É dicir, o divertido desta historia era cambiarse de roupa. Claro. Xa, entón, acabo. Grabas tal e despois con que editas? Utilizas unha ferramenta nunha computadora ou utilizas un móvil? Temos unha ferramenta bueno, que usamos no ordenador, que se chama Clipchamp, que é un editor online moi fácil, moi sinxelo, para redes, sobre todo. Ainda que os TikToks tamén se poden editar no propio TikTok, pero a min gustame máis editalo xa no ordenador porque me dá máis xeito, non sei. E bueno, nada, edítase e logo xa se sube a redes, que tamén o subimos. E con esa, ajuda. E con esa ferramenta podes tamén meter os filtros e os efectos de TikTok. No, eso xa agora sería... Agora saltou o Fran interesado, non é? No, claro, a ver, tú podes coñer e subir a TikTok cualquier vídeo que teñas no móvil, vai che deixar subilo. Logo, en TikTok podes meter texto, podes meter gifs, podes meter efectos, podes... bueno, vale, os efectos son metidos despois cando claro, ides subir o vídeo. Claro, metade, hai moitos efectos que tamén os fago no... na ferramenta esta do ordenador, vaya, pero como bueno. É a ferramenta, Esther? Clipchamp. Clipchamp, sí. De Champion. Sí. Clipchamp. Vale. Clipchamp, Pilar, que dicía Pilar, como dixo que se chamaba o programa? Sí, moi moi sinxela, moi apréndese moi rápido e bueno, para facer unha película igual non che dá, pero para o que facemos nós que é para redes, está xenial. Non, voulle contestar aquí a Dos do Rei que me di, tamén te vas meter a TikTok, Fran, nin de coña. Sí, xa verás, no, eu tamén dicía que non. Non podo, xa, pero é que a ti paganche por iso. Pero tamén me podo negar. Tamén me podo negar. Xa, home, pero digo, pero ao final é o teu traballo. A ti paganche por meterte en TikTok, que non te metes como Esther Esteves na máis. Metese na corporativa. Pero eu, por lo de agora, teño suficiente coas redes que teño, que xa non son poucas. Xa. Cantos premios ten xa acumulados o proxecto? Contáchelos alguna vez. A ver, poucos, tres. Creo que tres. Tres, o Mil Primaveiras. Sí, o primeiro de todos fora o Premio Paraugas, que nos lo daran... Uy. Cuando fora, finais de ano, principios de ano, creo. No vou ir anotando, vou ir anotando. Paraugas. Premio Paraugas. Sí. Logo, o Mil Primaveras, e logo primaveras. Este. Ay, Dios, é verdad que dixen Primaveiras. Mil Primaveras. Mil Primaveras, digo xo eu. E logo este da Cultura Galega 2021, e xa está, que tampouco... A ver, está moi ben, en dous anos, tres premios está moi ben, pero xa está. Que eu non sei que me dixo, oxe, que oxe non ganaches outro premio, está un bram. Bueno, a ver, que tampouco teño tantos premios. Non vos pasedes tampouco. Jo, pois xa non son poucos, tío, mola. Sí, e isto da tele é como o fútbol. Agora subeu o caché. Agora o fichaxe xa vai... Non é moito como o fútbol. De momento. Pues, no, hai que renegociálo, eh. Mira Messi que estropicio fixo aí, eh. No, que va, a ver, que eu estou moi contenta con como me tratan na tele e todo iso. O que sí que noto é que ao final... creo que todas as produtoras teñen o meu teléfono. De isto que vas a programas, e ademais, sí que, nese sentido, sí que mi má, non paran de chamarme para ir a programas e cousas, en plan, para falar do Digo Show, sabes? Pero, bueno, que o caché sigue aí. Estiveche, antes que na TVG, comentaballe a Raquel na Lareira, porque, como dixen ao principio, para os que estades agora por aquí vendo isto, claro, como cadraban moi encima en data desta conversa, pois eu documenteime e escoitei a Lareira de Raquel... Ves, como xornalista eres? Claro, digo, escoitei a Lareira de Raquel, más vin a conversa que tiveche con Fieiro, con Miguel Fieiro, polo seu aniversario. Sí. Máis que nada para non repetir as mesmas preguntas que xa che fixeran. Se queredes ver máis cousas que falou Esther, porque non falamos
de Twitch prácticamente nin falamos, nin vamos falar, e de cousas así máis de Verín, a verinidade e todas estas cousas que che fixo Raquel, tampouco as ximos comentar moito máis, porque falamos un pouco ao principio. Sí. Entón, se si queredes ampliar coñecemento sobre Esther Estévez, podedes ir a Lareira, a Lareira Podcast, ou podedes ir a Canle de Miguel Fieiro, tanto en YouTube como en Twitch, que ten os directos. Dicía, antes que na TVG, dixeche ya Raquel que estiveras en Nós. Sí, en Nós Televisión. Nós Televisión, sí. Facendo as prácticas, non si? Sí, as primeiras de todo foron na Radio Galega, no grau de terceiro de carreira. E logo, en cuarto, fíxenas en Nós Televisión. E estarás pensando tú. Pero non era que non che gustaba a tele, por que fuches facer prácticas a tele? Xa lle explicaste, Raquel. Sí, xa lle expliqué, Raquel. Bueno, vou explicar. Eu meterame na radio, bueno, puidera escoller a Radio Galega, basicamente non me metera nada na tele, porque, eso, medo, frustración, non sabía eu xestionar aquilo. Entón, fora para radio. E logo, en cuarto, antes de volver a elixir prácticas, fora como voluntaria ao Festival de Curtas de Verín, e ali pois, había, traballábamos en redes e ademais, aí xa me fui metendo eu no mundo das redes, facíamos vídeos, vídeos en plan así, pois, oxe, acercádevos polo auditorio de Verín, porque temos tal, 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 tal. E como estábamos nun ambiente de xente coñecida, pois non sei, así de amizade, de tranquilidade, así e tal, pois dixen, ah, pois mira, pois está ben isto de falar a cámara, non, tampouco pasa nada, sabes? Non traban, as cámaras non traban. Non. Bueno, entón, en cuarto dixen, a ver, xa fixen prácticas na radio, gustaríame probar prensa tamén, pero igual, se non collo agora a tele, igual xa nunca máis podo probar tele, porque é máis difícil, quero dicir, a ver, máis inaccesible, parece que é máis inaccesible, non? Sí. Meterame en Nós Televisión é de maravilla, moi ben. Que aprendiche? Total... Que aprendiche pois, de Nós Televisión? Pois aprendín como se traballa con un equipo moi pequeno, porque logo TVG é outro mundo. Claro, é unha corporación. Sí. Claro. Nós Televisión era un equipo pequeno, polo tanto, o traballo era super fácil, facíamo fácil tamén eles a min. Bueno, aprendín un montón de cousas do xornalismo, de, bueno, e fun a un montón de eventos, roldas de prensa, aprendín a, bueno, saber tamén botarlle cara, chamar por teléfono e pedir entrevistas, esas cousas. E logo, pois, pues, tamén moi... Custa ao principio, verdad? Sí, custa isto de contactar e preguntar. Ah, mira, eu quería unha entrevista. Sí, con esa cara, además. Non se ve polo teléfono, menos mal que moitas veces non che ven a cara. Mira que son sí. Fran da Lobeira e fago conversa. E claro, das con algunha xente que che di, é de que vai iso? Non sei que. E non che volvo a contestar. E diste, bueno, pues nada. Xa. pero bueno, nada, moi ben, porque me rodei moitísimo en moitos aspectos. E logo tamén no rollo de facer cámara tamén, porque aparte que me mandábanme, como era unha tele pequeniña, permitíanme facer de todo, sabes? Porque eso, bueno, aparte estuve 5 meses, así que... A min dame rabia unha cousa de Nós Televisión, que os que non temos R, os que non temos R non podemos ver a Nós Televisión. Xa. A Lobeira que? Digo unha cousa... Que eu tampouco me podía ver a mí mesmo. Claro, porque que diste, agora aínda lle están dando algo máis de pulo, non? Que poñen moitos programas na canle de YouTube e tal. Sí, pero sí, ostris, sí. É que Nós Televisión. A ver, xa, xa, pero sí que é verdade que logo eso quedaba compensado co que dices tú das redes, non? Porque unha reportaxe compartíase Facebook, YouTube e demais e vía un montón de xente. Por iso, porque igual esa xente logo non podía ver pola tele, entón, pois, estaba guai. Decíanos aquí a profa que perdín unha memorable que tiveche con Brais Doval. Que pasou nesa entrevista que che fixera o Brais Doval? Moitas cousas, porque cortábase, eu vin uns cachos e cortábase. Ah, vale, é que claro, rímonos moito, pero xa sei a que te estás referindo.
Pois a ver, resulta como fora aquelo. Mira que bueno, se puxo vermella e todo. Cuidado, a ver. Que ali era muitísimo, que vergonza, quedara de persona máis de sinvergüenza, ah, vale. Falando, claro. Eu, bueno, non estaba no anterior piso, a conexión era unha merda, o meu ordenador era unha merda. Sí, que pasa en Santiago que hai unha conexión de merda? Que pasa na zona bella? Pues, bueno, na zona de Santiago, que en xeral, que nos timan. No... Timannos. Bueno, bueno, estabas no piso entonces, bello. Entón, eu estaba, bueno, pues iba, eso iba indo e tal. E acórdome que se trabara a imaxe, o sea, eu de repente vino conxelado e parei de escoitar. Entón eu dixen, ah, vale, a conexión. Entón esperei. Claro, isto a xente na súa casa logo viviu uno de outra forma, pero para min a espera foron como 5 minutos así. Entón eu atei cabos e dixen, este rapá, como é tan sinvergüenza tamén, fijo que dentro do seu Twitch hai unha sección que se chama Bromas Aster, e estaba facendo unha broma, e dixen, no, por aí non paso, e dixen, bueno, mira, chao, desconectei-me. E claro, o que pasaba en realidade era que, non sei, creo que tuveran un problema ou algo así, de verdade que se lle fora. Entón, el o último que escoitou, porque hai un clip de eso, foi, bueno, mira, chao, e el en plan, buah, que se enfadou estar tal. Entón, eu rayadísima, o sea, eu pensaba que me estaba vacilando. Cando me dixo que non, eu dixen, pero que acabo de facer, que pouca vergonza teño, e pediría volver a abrir directo para eu pedir disculpas. Sí. Ai, que vergonza. É que eu mira os cortes, porque era cando estaba montando unha das listas, e claro, entraba Brais na lista, non? E precisamente puxen ese vídeo da conversa. Bueno, mira, chao. Non ese momento, porque, jo, é que non puiden ver ese vídeo inteiro. É que non podo ver... Ah, sí, porque eran como 5 ou 6 minutos da entrevista, sí. Claro, non se pode ver tal. Entón, puxera ese vídeo tal, pero claro, ahora que comenta a profa, acordei, me dixen eu tal. Moi boas, Miguel. Pasa por aquí o Miguel Fieiro. Ai, hola. Pois sí, xa ves, é que eu personaje son bastante. En plan, eu lío e as moito, eu teño que ter moito cuidado, porque agora que son famosas, sabes? Teño que dar unha imaxe. Sí, bueno, este tamén o dicía eu, sempre me collían cantando ou facendo algunha burrada. Eu dicíalle aos compañeiros, eu teño un don, eu cada vez que fago unha barbaridade, unha burrada, unha tontería, pasa un xefe, sabes, e queda así mirando. Puxenme unha vez a cantar unha saeta ali. Cantando unha saeta e pasou o segundo comandante do buque. Buenas tardes. Sabes, como a quen non quero interrumpir, siga o seu, eu sigo o meu e adiós, moi buenas. Sí. Ai, Dios. Sí. Temos ese don, algunha xente temos ese don. Ois, sí. Que canle, porque tiña por aquí apuntado, xa non sei, xa perdín aquí preguntas de todo. Cuántas preguntas? Que canles de YouTube, ois, levamos unha hora e media falando, Sí. Aí vai, habería que cenar algo tamén. Entón, xa para ir rematando, non teño presa, No, pero digo, xa para ir rematando porque tampouco te creas ti que teño moitas preguntas máis, sabes? Salvo as que poidan xurdir ahora no chat, que podedelas ir poñendo xa no chat mentras eu lle fago esta. Que canles de YouTube, TikTok ou podcast ou Twitch se sorprenderon no último mes ou nos últimos 2 meses? De dicir, ostres, mira, pois isto non sabía que había, ou isto mola. Pois, a ver, mira, se non te importa de YouTube, non o vou dicir, porque son xurado do Premio YouTube. Ai, é certo. No, entón, de YouTube non. Queda YouTube, feo. No. Queda feo, sí. Queda feo. Entón, dame Twitch, podcast e tiktokeiras ou tiktokeiros. Vale. De TikTok... Veña, a ver, apunto. De TikTok, a conta que máis me sorprendeu así, pero xa non, fai máis dun mes, pero bueno, que sigue estando activa e todo eso,
en Prado Rúa, porque coñecía ya xa de outras redes, pero, o sea, como se adaptou a TikTok é unha barbaridade, sabes? Pois molou-me moito como, bueno, o seu contido e demais. Que máis hai en TikTok? A ver. Non sei. Bueno, eu, polo digo xo, tamén me fixo moito en contas, pero isto xa non é a nivel en galego, sino en xeral, en contas sobre idiomas e demais. Hai unha rapaza que é, creo que vive en Andalucía, pero ten un inglés chapó. Sempre explica, é que non sei como se inglés, chama. Inglés de Canfor, ten sí. Inglés de Canfor. Non sei como se chama, porque o TikTok consúmese moito de... No, para ti que se chama, entón non tens por que seguir a esa persoa, senón que te aparece por gustos. Pero eso, que sei que é unha rapaza que fala super ben o inglés, que explica cousas do inglés que están moi ben, a verdade. Pois tamén pois é unha conta que me chama a atención. Logo hai outra que tamén parece que só me gusta o inglés. Hai outra que creo que é profesora de inglés e sempre conta anécdotas, é ela moi simpática falando, sempre conta anécdotas falando dos seus alumnos e demais, pero xa chigo, non sei o nome de usuario destas rapazas. Entonces, pero bueno, que moitas cousas moi guais en TikTok. En galego Prado Rúa. Sí. Bueno, é máis xente. Pero sorprendeuche de Prado Rúa a xilidade, no? O cambio de... Sí. Porque sí que é certo que non se fala moi, non se fala moito disto, pero non é o mesmo o idioma, non? O a mesma linguaxe audiovisual que se utiliza pois nunha conversa deste tipo, que a linguaxe audiovisual que se utiliza no TikTok, que a que claro, se utiliza claro. No Instagram, etc. No TikTok hai que facer os virais, sabes? É a mellor forma de adaptarte. Ela creo que fai. Outra persoa que me mola moito, que me mola moito do TikTok, que de feito entrevistámola no Twitch da CRTVG, é Iris Gestoso, que fai unhas maquillaxes brutais. Eu coñecina pouco antes de entrevistala logo no Twitch. Moi boa, unha crack. De feito, non é maquilladora profesional, ela estudou bioloxía ou non sei que. Sorprendeu-me tamén moito. Sí, coido que fixo tamén Prado Rúa, puido facer, fixo un vídeo con ela. Unha colaboración, puido ser. Dunha maquillaxe ou algo así. Penso que sí. Pois non sei se foi con ela, non sei. Quéreme sonar, pero non sei. Pode ser. Entón, podcast. Escoitas algún podcast? Podcast. Sabedes que anda por aquí o Home da Areia, que é o Itioscopio, tamén polo Twitter, e é un dos headmasters de podgalego.agora.gal, que podedes seguir ali todas as canles de podcast do mundo mundial en lingua galega. Moi ben. Contame, Esther, eu aproveito aquí para spamear aquí. Pois a ver, o que máis vexo eu é TikTok, case prácticamente, porque estou viciada esa rede. Podcast non é que consuma demasiado, pero en galego podo destacar Café Derby, que de feito son excompañeros meus de clase. Un Scrax tamén. Bueno, vou mencionar tamén a Raquel, que me entrevistou outro día, Raquel Besteiro, a Lareira. Bueno, xa sin ser en galego, eu como vin que eu coñecía xa o podcast, pero nunca o escoitara. E como vin que lle deron o premio Ondas a Estirando el Chicle, pois dixen, pois vou ver tanto furor. Pois empecéi a escoitar e tamén moi guai. Por seguir as modas, sabes? Así que eso é o que dinos aquí que... Madia Levo, que chega tarde, pero que sempre hai luz na casa de Fran da Lobeira. Sí, macho, que de verdade. Aquí estamos sempre. Sí, sí, é como a vella do lado. A vella do lado da miña casa tamén, sempre ten a fiesta encendida. O día que lle quitaron o café, asustámonos, porque ás 11 xa non había luz na cociña. Dixen, hostia, que pasou? Dixo, no, é que estaba cansada, claro, o médico díxeme que non tomara máis café. Ai, pobre. Igual tomaba 4 ou 5 cafés no día, con 80 e pico anos, sabe? Ai, coitada. Pero sí. Bueno, entón, de podcast xa temos virao, e agora, Twitch, por favor. Twitch, pois mira,
Pois non consumo Twitch. Aquí, la Twitcheira, non consumo Twitch. Quero decir, voume explicar. Non consumo Twitch porque eu non teño canle propia. Eu abro directo no Twitch da CRTVG e xa se acabou. Eu non vexo, non me poño a ver emisións en directo así a comentar, ni nada diso. Sí que vexo logo anaquiños de bueno, de xente que coñezo ou cousas que vexo na rede, súbense destacados e vexo yo. Pero tampouco me quero poñer eu aquí a recomendar canles de Twitch porque tampouco consumo Twitch en nativo Twitch, sabes? Logo vexo en YouTube ou vexo anacos, sabes? Pero non é o mesmo, entón, pois mira, non me vou mollar. non vou poñer máis comentarios, pero este é o comentario da profa. Ay. a que non consumas Twitch, moi mal, Esther. A ver, pero tú crees que teño o tempo pa fazer todo o que che dixen das perchas, pa chegar á miña casa, descansar, ducharme, cociñar, limpiar o piso, parar ca miña familia? Sí, eso es importante. Ter vida, que se resume todo. Ter vida. Sí. Eu outro día, comentando off the record, ¿no? Fora de directo, no, coa dietista realista e con Eva Patiño no Amazá de Eva. Amazá de Eva, que está escrito con grafía lusófona. Amazá de Eva, comentáballe, bueno, pues teño que facer isto, teño que facer outro, no, estaballe dicindo, pues teño que facer tal, e a Sandra escapouselle, eu divorciábame. Dicíame, eu divorciábame. E dixen, no, pero estou en Madrid, Eu iso fago en Madrid, non estou coa muller, eu estou aquí nunha residencia, sabes, e teño que buscar entretementos, no, e pasatempos, no. Xa. Pero saleulle da alma, en plan, eu divorciábame. A verdade é que mira, a miña xente, tanto familia, bueno, demais, amigos, teñen un ceo ganado, porque eu ser amigo meu ou ser amigo a min é un agobio. Escoita, eres das que sae do traballo, porque hai enfermedades así, Eres das que sae do traballo e segue falando do traballo ou sí. tendes a irte a outro lado? E facer, por exemplo, eu que traballo nunha cousa diametralmente oposta a isto e dedícaste a facer outras cousas. Sempre digo, por iso digo que a miña xente ten o ceo ganado. Sempre digo que eu teño o monotema. O meu monotema é falar do traballo, porque me pasan tantas cousas. E aparte, paso eu tamén, sempre hai algo que contar, que eu falo moito por teléfono con a miña mãe, sempre falándolle da tele, digo, tú vas te fartar de min, e era, no, a min gustame que me contes e tal, e que... Seguro que cando colga, estou na vendo, cando colga di, ai, está tan ilusionada. pois sí, que é verdad, claro, pero, sí que desconecto no sentido de que cando se acaba o traballo co pouse, vou tomar algo, vou facer algún plan, o que sexa, non? Pero que cando me preguntan, que tal? Que che pasou hoxe? Pois o que me pasou no traballo, porque outra cousa non me pasa, sabes? Entón, que hobbies tes? Aparte de traballar? Espera, aparte de traballar, que hobbies tes máis? Que máis apetios tes? Eres como a min e vas cultivando cousas, aparte da gaita, non? Vas cultivando cousas para cando teñas máis tempo ou xa virán? Agora mesmo non. Noutro tempo sí que me metía moitas cousas, gustábame sempre estar pues, fora ca música, fora co que sexa, pero sempre me gustaba estar facendo algo. Pero agora mesmo estou fora para o traballo, porque tampouco me quero apuntar a algo xa sexa... Claro, pa non atendelo ben. Claro, exacto. Pa decir, eu non quero... empezar algo e que quede a media. Se eu si fago algo, quero facelo. E como sei que son así, sei que logo andaría agobiada. Porque si me comprometo a facelo, vou non facer e vou me agobiar. Entón, prefiero que si van vindo cousas, ir facendo, ir colaborando, bueno, sexa o que sexa, pero en xeral, eu acabo, ya acabei, descanso, vou pasear, me deu aire e resetear cerebro. É o que necesito agora mesmo neste momento da miña vida. É seguir vendo TikToks. Vale. Que iso parece que non, pero é que é unha enganchada, É dicir, o de poñer TikToks ou os Reels, non? Que ao final non deixan de ser TikToks en Instagram, sí. Porque a maioría deles poñen TikTok de fulanito. Sí. Entón,
faime moita graza porque eu a veces pola mañá poño e cando volvo a levantar a vista e volvo a mirar o reloxo, digo, merda, vou tarde xa, apura, sí, viste, sí, tal, corre. É un ganabobos iso. Igual que os stories, tamén, nunca sí, se acaban. Sí, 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 é iso. E agora, aparte, teñeno todas as redes, teñeno YouTube, se non caes sí, no de YouTube, caes no de Instagram, se non caes no de sí, Instagram, caes no tal. Eu o TikTok, como non o abro, aí non caio, ves? Non é un pozo sen fondo. Pero dicía... Bueno, pero... bueno, dime. Nada, eu no, dime. Só iba a dicir que eu que en TikTok, que ainda que sí que é moi vicioso, que se teño que marchar, digo, bueno, este aquí, pa, é pecho. Fastídeme máis, se por exemplo estou almorzando e teño un vídeo de fondo, de YouTube ou que sexa, fastídeme máis que quede a metade. Por eso prefiero a veces estar no TikTok, porque paso sí, xa vídeos e xa está, que non deixar un vídeo a medias. Se me empezo un vídeo de YouTube, gústame acabalo. Dinos aquí, Iago, do Recuncho Gamer, que poñas o Twitch de fondo, que é a nova radio, e di a profa que está con Iago, pero dá mal resultado porque empezas poñendo de radio, pero logo botas unha ollada e xa quedas claro, atrapada pasmando. Vou citar aquí o que dixo antes Leti da Taberna, que íbanos escoitando no coche... Vale, ela ia escoitándonos no coche e sinteu a necesidade imperiosa de comentar unha cousa, parou na beira rúa, comentou e despois seguiu no coche seguramente. Entón, sí, se non lo dicía, reventaba. Sí, a ver. Que sí, de verdad, eu pido disculpas porque, claro, eu tamén estou no Twitch e pensaredes que eu aquí que me paso a vida vendo Twitch, vendo YouTube, vendo todo, pero que iso, que chega un punto no que non podo atender a tantas cousas, é imposible. É como a xente que pense que Fran da Lobeira ve todo o YouTube do mundo, non? non, eu teño unha ferramenta que me colle os datos e despois vexo o que me gusta. Eu vexo realmente en YouTube o que me gusta. Pois é que facías a Mao. Ao principio facía o amao. Ao principio vale. Non estaba tan as primeiras listas vale. comecei tomando os datos de suscripcións e de visualizacións, creo que era amao. Pero era unha fumada, porque claro, ao principio tiña 70, 80 canles, 100, 125, pero cando pasou de 130 canles era créeme que era remar en galeras, é dicir, é cruzar o Atlántico remando en galeras. Imposible. Entón, falamos con... Bueno, expliquei non un vídeo, pero fago xo resumen. Vale. Falou un informático que controla de APIs de Google e todo o rollo, pois colleu unha API de Google e fixo unha aplicación que automáticamente toma todos os datos que cede Google de YouTube. Entón toma datos de suscripcións, de número de vídeos, de visualizacións, de tal. E como vamos tendo cada mes os datos novos, sempre podes facer a conta nunha Excel... Nunha Excel, ese gran descoñecido Excel, pois nunha Excel podes facer a conta de mes pasado, sabes, mes presente menos mes pasado, sacas unha conta e logo cunha serie de fórmulas que inventou un primo meu que é catedrático de matemáticas, pois... Mima. Pois fixemos, ves, aí, fixemos unha cousa aí. Eu aí eso xa non podería facer, porque xa chixen que eu de ciencias, no? E a mí saliría número negativo ou algo así de eso. Menos sería, de escales, ¿no? o trianguliño deste de no, algo fixeche mal, isto non é así. Pois sí, sí, pues, claro, pero a xente segue pensando que eu vexo todo o YouTube do mundo. No, tío, eu vexo o que poido ver, que tampouco me dá pa moito a vida, Claro, é que é eso, que non hai tempo pa todo. Pero bueno, moitas grazas a Utsamama porque lle regalou unha suscripción, algo. Ole. Podes tomar un café. Bien. Bueno, Esther, non vouche facer a última pregunta e esta si xa é a última que vale. Dame unha exclusiva. Que está por vir? Que se poida dicir? Claro, é que exclusiva non podo dicir. Vaya. Está por vir, a ver, bueno, eu vou dicir un pouco, pero non é exclusiva porque ao final non va a sacar titular ningún, pero bueno. No, non hai newsletter, na Lobeira non hai newsletter, no. O que chegue ata aquí vai levar unha alegría, pero polo resto... Pois, a ver, xa levamos tempo preparando unha cousa, no digo xo eu, querendo sacalo cuanto antes, pero bueno, non todo, xa, as veces como un quere, entón, pois, as cousas de palacio van despacio, non? Bueno, temos aí dúas cousas, pero unha xa está para xa. A outra xa se verá se sabe ou non sabe.
Só digo que son cousas moi guais, que aí podo dicir a frase de se vienen cositas. Se vienen cositas. En que rede? Na... Está relacionado co digo chueu, pero non só ca redes. Ah, vale. Vale. Non digo nada máis. Non quero entender que entienda. Sí, o sea, a ver, que sí, que iso que se vai facer vai sair nas redes, sí, pero... Sí, vai pero máis sitios. Pero máis sitios. Va... Sí e non, pero quero dicir que vai máis alá, que non é... O digo choeu en Netflix. No. No. Digo choeu, a nova serie en Netflix da galega. Que non vou estar eu só. Ah, que guai. Oh, que ven. Que veñen cousas moi bonitas. Que ven, que ven. Sí. Así que, bueno, pois, cando se poida dicir xa me bebendo. Pois, dito isto, moitísimas grazas por ter aceptado esta conversa. Ves, cando tivo que ser, foi. Non ves? Se foron 1:47 aquí, tan ricamente, Falando, pero faltou... de verdade, que eu se me chegou o aviso de que desta de entrevista fai un ano, de verdade non o recordo, pero eu penso que se lle foi, eu penso que creo máis, coñecendo a Gabri de cando falei con el e do que falo con el de vez en cando e tal, que pode ser que se lle fora a cabeza a él porque estaba a mil cousas tamén. Ou a él ou a min. Tampouco lle insistín, Eu dixérallo o día da conversa e non foi a máis. É dicir, non repito, non adoito, ya. Sabes, pido unha cousa e non adoito recordala se non é que recibín un sí. Sabes o que che digo? Ya. Se eu che dixen, es que facemos unha conversa para tal día, sí, e non teño máis noticia, uns días antes vou che dicir, es que ao final isto vai para diante, non vai para diante, sabes? Máis que nada para... Xa, sí. Pois iso, que ao final foi, que é o que conta, pero bueno, que disculpa. Por aquello. Pon aquí. Non sei se estás lendo que pon aquí Madia Levo. Non rematou co di Madia bueno, Levo. Si cares fago, non rematou co bueno, mira chao da de Brais do Val. No, no. Bueno, mira, chao. No, no, aquí non desconectes que despois finalizamos o stream e xa che digo ata logo por fora. Vale. Nada máis iso, darche as grazas por ter asistido a esta conversa, a min pareceu moi amena, a verdade que sí, rime moito. Estuvo guai, estuvo rime guai. Moito. E nada máis, como digo sempre, a vós que estades aí no chat, que estivestes moi activos, moi colaboradores, encántame cando participades no chat, cando comentades cousas, etcétera. Que de descartos ou non, xa dame igual, pero que comentedes e que faledes polo chat, encántame moito. Entón, a vos, vémonos noutra e apertas. Chao, Esther. Veña, graciñas, un beijo para todos. Chao, chao. E agora ven un momento fabuloso. Ah, que sigo aquí. Claro, no, seguimos en directo, isto non acabou ainda. Agora ven un momento. Nada. Ese que sigo aquí vai ir detrás dos créditos do vídeo de YouTube. Que sigo aquí. Sí, ese. Normalmente eu digo chao e xa todo se pecha, sabes? No, aquí non. Tampouco dixen chao, aquí... non estamos despedindo, a ver. Para o vídeo de YouTube, estábamos dicindo chao para o vídeo de YouTube, porque isto acaba no YouTube e acaba en podcast, isto vai, é multiplataforma, Sí, a Lobeira Today está aí. Aí acababa todo xunto, non? Non, que va, a Lobeira Today está a isto de darlle o vuelco ao internet e de petalo, pero claro, non chega nunca a petalo. Entonces, como só está Clankirfed, vámoslle facer unha raid a Clankirfed cos 11 que temos, ímonos ir todos a Clankirfed, que está aí o creador da API de Google, vale? Ímoslle dar aí a iniciar a raid e dadeslle unha aperta grande de Fran da Lobeira e de Esther Esteves. E nos quedámonos aquí e xa corto a emisión. En canto vai a raíz adiante. Agora sí. Xa corto a emisión. Xa che aviso cando corto. Aviso che cando corto, Vale. No, xa vexo eu, xa estou. Veña. Partiu todo. Bueno, podemos poñer unha musiquita mentres.